O primeiro foro de emprego da USC supón a oportunidade de achegarte ás empresas, que poden ofrecerte un traballo ou a posibilidade de explotarte durante toda a túa vida. A educación está a cambiar, os teus coñecementos valerán o seu peso no mercado. Se tes afán de superación, sea mellor. Fomenta a túa competitividade. Non vivas un día máis sen pisar a xente que tes ao teu redor. Perfil. Formación rápida adaptada ás demandas da empresa. Polivalencia funcional e versátil. Exprime as túas capacidades. Orientación á actividade comercial e a consecución de resultados. A túa actividade o noso beneficio. Mobilidade xeográfica cara áreas de expansión de mercado. As raíces só as botan as plantas. Axúdanos a colonizar os mercados laborais máis desregularizados. Formación continua. Aprende e pensa para a empresa. Anula a túa personalidade. Se aínda non te convencemos, esta é a nosa última oferta. Acude aos stands, infórmate sobre a túa compravenda e participa. Canto máis o fagas, máis oportunidades terás de gañar unha PSP no sorteo oficial do noso foro. Hoxe en día a universidade ofrece a posibilidade de realizar prácticas en empresas, a cambio de créditos ou dun salario simbólico. Isto ofrécese como a mellor opción dunha aprendizaxe práctica e continua, encamiñada cara ao futuro laboral. Isto o establece cada facultade en convenios con empresas privadas, favorecendo normalmente os intereses das empresas privadas fronte aos do ensino público. Véndenos a aprendizaxe como man de obra gratuita para as empresas e para os servizos públicos, que moitas veces superan as xornadas laborais normais. Isto fomenta a precariedade laboral, xa que non se contemplan os dereitos normais dos traballadores. Existe un acordo xurdido da Organización Mundial do Comercio chamado o Acordo Xeral do Comercio dos Servizos, que ten como finalidade a privatización de todos os servizos antes do 2010. Se nos teus colexos educas os nenos dende pequenos a ser máis, a ter máis capitalista. Enseña humildade, enseña unidade, enseña a respetar o prójimo, sea de onde sea. Criminalizades a xente por ser de fora, pero de fora de onde? A mobilidade está sendo utilizada como coartada legitimadora das reformas do EES, en especial no que se refire á estrutura académica de grado e posgrado e aos ECTS, cando en realidade supón un trasvase de man de obra barata cara ás grandes potencias europeas. Segundo a European University Association, a mobilidade estudantil fomenta por sí mesma a calidade académica, realzando a calidade da docencia e da investigación mediante enfoques hacia o aprendizaxe comparativos e distintivos.
A mobilidade estudantil mellora a capacidade de obtención de emprego dos individuos. As universidades compiten dentro dun mercado único europeo polos diferentes clientes, beneficiándose as universidades con máis recursos económicos, normalmente as privadas, que atraen o capital intelectual. Isto acentúa máis as desigualdades económicas que se asisten hoxe en día entre os diferentes países. Un dos logros desta mobilidade é desvincular a xente das súas raíces sociais, familiares, lingüísticas e culturais. Constátase que o estudantado máis móvil é o que ten máis recursos económicos. As bolsas actuais nin sequera cobren as diferencias de nivel de vida, problema que se resolve coa financiación mediante préstamos que hipotecan o estudantado. Móvete. Non te quedes parada. Vai a estudar fora e presume do programa da túa facultade. Se convences a alguén de que veña a estudar, a financiación da túa facultade será incrementada. Todo depende da tasa de mobilidade. Somos un número, unha cifra, unha cantidade. No novo modelo educativo transformámonos en euros. Deixamos de ser estudantes para beneficiar os responsables da implantación do EES. Non importa o noso crecemento educativo, importa o crecemento do seu bolsillo. Non preguntes, viaxe e disfruta das vantaxes que o plano de Boloña te ofrece. Ha estado al servicio del mercado y creemos que es importante que las autoridades, el gobierno y los medios represivos tengan cuenta de que los estudiantes y el pueblo necesitan una educación que sea digna, que esté al servicio del pueblo y de una vez por todas sea gratuita. Lo único que hacen es mantener el fin de lucro dentro de la educación, alejando a los sectores más populares y más pobres de las posibilidades de poder acceder a la educación media y superior. El nivel de represión que se ha instalado de parte del aparato policial a todos los estudiantes que hoy día se congregaron, hicieron la convocatoria para hacer esta manifestación pública en desacuerdo con el sistema educacional neoliberal en Chile. Hoy hemos sido testigos de los niveles de represión que están siendo impuestos por el gobierno de nuestro país, como es la criminalización a las organizaciones, como es la criminalización a la movilización. Nosotros ya no tenemos derecho a manifestarnos, no tenemos derecho a marchar tranquilos por nuestras calles y tampoco a exigir un poco de dignidad para todos los derechos que son como la educación, la salud y la vivienda y el trabajo.